Hola chicas, estou comezando este vlog agora pola noite. A verdade é que non sei se me dará para vlog ou non. Mañá é o St. Patrick's Day aquí en Irlanda, un dos días máis importantes do ano. E imos ver a ver que tal está, hai como un desfile, hai cousas organizadas. Entón, pois apetéceme facer un vlog para que o vexades. Así que nada, estou indo agora pola noite para a resi das miñas amigas porque imos cear. Mañá é festivo, entón hoxe imos sair un pouco de festa ou a petiscar ou algo. Entón estou indo para a resi para cear e despois pois sairemos entón para que vexades a experiencia inteira do día e do día da víspera, do día anterior. Nada, chicas. Te he dicho que el drive iba a ser imposible. A cantidad de xente que hai, chicas. Saudade para o meu vlog, saudade para o meu Mirad, vlog. pero mirad el puto JJ. Uy. Mira, está nada. Ay, efectivamente, chicas, hay una cantidad de gente aquí. Efectivamente van todos borrachísimos. Todas borrachísimas, van drunk. Xa na casa. Bo día. Acabamos de despertar. Imos a almorzar. María Sauda. Hola. E nada. Dentro de nada é a parade o desfile. E imos ir velo, así que mirade que vistas ten aquí María, non? Ah, La catedral. perfecta, a verdade. Increíble. Viva St. Patrick's. Viva. Arte. Arte. Grabar bailando. E xa estamos listas. Ben de verde hoxe, ben de verde. O xersei e por debaixo a camisola de Irlanda. E agora imos ver a parade, non sei, o desfile. A xente vai preparadísima, preparadísima. Wow. Gracias.
todo este camino por aquí para un bar como súper típico de Cork, de así como música tradicional. ¡Olita! Unha pequena parada para mercar ole. Para xantar, que está chovendo e viñemos xantar adentro. Non sei se vos vai ver, non pasa nada, chicas. E agora, despois desta pequena parada para xantar, pois saímos outra vez á rúa para ir de festa toda a tarde. Hai festa nos bares, nos restaurantes, nos pubs, en todo, entón pois andaremos por aí. Listísimas, listísimas. Marchamos, marchamos. ¡Marchen, marchen! Muy bien. Me cago en la mar, más vale que valga la pena si sí. Fernando, queres sair no meu blog? Claro. Hola, buenas tardes. Seguinte paz do día de hoxe, non? Saímos agora, imos buscar algo para cear e, antes de nada, toma! Que de cando en vez, chicas, hai que lembrar as cousas importantes, non? E despois da festa, chicas, vimos cear! Que vimos cear? Efectivamente, comida guarra. Perfecto. ¿Xantar? A ver, comentádenos algo. Uy, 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 que chega comida. Ole. Peanut butter and Nutella. E un beso per mi, la verdad. Entonces no me interesa. I don't like those things. Jesal, di algo. En asturiano. I want to try them now. Estamos aquí todos después del día de San Patricio You like that, y Pati está riéndose, no sé por qué. San Patricio. Y es muy falta la guaja, ¿no? Prejuicios lingüísticos. Súper lingüístico, multilingüe, desde luego. A ver, ¿estáis envidiosos? Chicas, qué rico, qué rico. ¡Qué bueno! Madre mía, qué elegancia, ¿no? Esto. Que aprovechen. Y que para el culo lo echa. E despois desa cea absolutamente increíble e riquísima, pois estou outra vez en casa de María, na Resi, para coller as miñas cousas, a miña bolsa esta perfecta, para marchar para casa. Hoxe que hoxe durmo na casa. E ata aquí o San Patrick, a verdade. Xa estou de camiño a casa, xa recollín todo, xa teño todo da casa de María. Estou de camiño a casa, non é tan tarde tampouco, son sobre as 12 da noite, así que subo tranquiliño só porque esta semana non está Marta, que foi pois pasar as fallas a Valencia, que son agora, entón pois estou eu só. E nada, non pasa nada, estou perfectamente. Subo coa miña musiquiña ata a casa ata arriba, con tempo, tranquilo. Mañá pois podo dormir bastante porque teño clase tarde, teño clase ás 11, así que non hai problema. E pois listo, ata aquí San Patrick's. San Patrick's é unha festa pois moi na liña do que son aquí as festas na Irlanda, verdade. En plan, non hai moita cousa do como en plan houbo o desfile e despois basicamente resúmese en beber, estar de festa nos bares
E de feito hoxe, inclusive rematou antes do que remata normalmente, que xa é cedo, para nós, que aquí remata todas 2:30 da mañá, e hoxe rematou a festa na que estábamos, por exemplo, ás 11, cortaron a música e listo. Pois nada, estivo ben. Gustoume moito que, por exemplo, como que supostamente St. Patrick's é a festa nacional de Irlanda, é o día máis importante do ano, non sei, he ido, como que lle cedan o espazo a xente migrante que está, comunidades migrantes que hai na Irlanda, que son moitísimas, pois que no seu día no desfile e todo, como que teñan ese espazo, pois para dicir que tamén están presentes, non? Ese detalle, a verdade é que me gustou moitísimo, pasei no ben, non foi como unha festa que eu diga wow, paso festa, un coche, vai, outro coche, perfecto, nada, pois iso, na liña das festas de Irlanda, pasámoslo genial, tomamos algo, petiscamos, e xa está, divertido. E agora, pois iso, xa estou de camiño para casa, dormir, que mañá levantareime, que mañá, iso, levántome, que me levanto, para lavar o pelo, para ir ás aulas, e despois teño que estudar, que venres teño exame. Pois nada, ale chicas, ata aquí o vlog de hoxe, St. Patrick's, espero que vos gustase, non sei que máis podo dicir, chicas, así é a vida. Nada, que me podedes seguir nas miñas outras redes sociais, pouco máis, pasino genial, teño moita sorte de ter as amigas que teño aquí, nada máis, ata o seguinte vlog, que será increíble, xa o veredes, chicas, fliparedes. Chao, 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 chao.